As investigacións realizadas pola Garda Civil iniciáronse xa o pasado mes de marzo, a raíz das sospeitas da existencia dun grupo de mozos que se dedicaban á distribución e venda de sustancias estupefacientes na comarca do Barbanza, centrando a súa actividade na Vila da Pobra, principalmente con mozos de curta idade. O traballo realizado polos axentes permitiu a identificación plena de todos os integrantes deste grupo. Trátase de 4 mozos, 2 deles veciños da Pobra, un de Ribeira e outro de Boiro. Os axentes recolleron ademais evidencias da realización desta actividade ilícita no domicilio dun deles, na vila pobrense. No posterior rexistro da vivenda, a Garda Civil atopou varios envoltorios plásticos con aproximadamente 100 gramos de haxís e un bote de marihuana, cun peso de 5,74 gramos. Tamén foron intervidos unha báscula de precisión, diversos útiles para a manipulación da droga, 5 teléfonos móviles e un dispositivo de memoria externa. Todos eles están acusados como presuntos autores dun delito contra a saúde pública. Os 4 foron postos a disposición do xulgado de primeira instancia e instrucción número 3 de Ribeira, que decretou a súa posta en liberdade con cargos.